Santi, se me echamos a la mesa onde xunqueira. Bueno, é que estive toda a noite soñando con esta canción. E ti non te pareces a Travolta. Pois tiñen as camisas negras. Sería 50 kilos menos, polo menos. Tiñen as camisas negras na casa. Teño, non sei de que están agora postas, de pañuelos, parece. Bueno, mira, que che parece isto? Está fermoso, eh? O escenario deste ano, que bonito. Sí, está fermoso. Son as Alpuxarradas do ano 2023. Alpuxarradas Fest. A mí gusta para Alpuxarradas Fest. Sí, Alpuxarradas Fest, hai que cambiar o nome deste xa. Bueno, cantos anos van? Cantos anos van? Desde o 95 empeza a contar. Bueno, 26, 25, 24, da igual, da igual. Moitos anos, moitísimos anos. Moitísimos. 27, pero hai que restarlle algún que non se celebraron. Pero algún non se celebrou, entonces hai que... O a pandemia, claro, outro ano, non sei por que motivo. Claro. Sí, bueno. E o ano pasado, acordaste do ano pasado, sabe? O ano pasado si acordo. Acordaste? Pois xa pasou. Pero o ano pasado non me deixaxe falar. Eu sí, o que pasa que é o guión. Viña de muda e non me deixaxe dicir nin palabra. Dalle un poquinho máis de voz a este que... E este ano... Dalle un poquinho máis de voz. Eu volto si me deixan falar. Si, non. Claro. Bueno, hai moitísimos participantes. O ano pasado foi por unha causa moi triste, pola que tivemos que vir. Sí. Andaricio, bueno, olvidamos de todo eso. É unha nova etapa comeza. Mira, veñen dos participantes máis este ano. O ano pasado foron 6. Ahora veñen 8. Si nos enrollamos moito, quedades sin cear. Así que vamos a empezar canto antes. Algo sin dormir. Sin dormir. Mira, que che parece... Si damos paso ao primeiro. Espera, agora ven un pediatra. Pediatra? Sabes o que é iso? Eu non, porque aquí en Viveiro non hai. Claro. De pediatra. Un pediatra en Viveiro, aproveitando, se viga do lado por aí que dice xa pode ir para Benidorm, o donde lle Pepe, cuidado. A lle deixe Nancy. Bueno. Espera. Mira, eu por mí daballe paso ao médico, pero recordaste que susto levaches algo? Aquel ano. Eu levei un susto moi grande unha vez que fui ao médico que me doía a barriga e fixeron unha radiografía e cando miraron veías un cuerpo extraño. No, na barriga. No, na radiografía, e dentro da barriga. Entonces eu dixen, ai Dios mío, que será isto? Un neno non. E decíanme, como me habían operado facía 20 anos ou máis, dixeronme, seguro que che deixaron algo dentro. Coño, boa. deixaron. Entonces eu fui para a casa. E con isto que estuve pensando, porque iba preocupada, estaba pensando, dixen eu, como ao váter. Cando me levantei a facer pis, vin un cristalito na braga, na braga. Braguita, así, aquí, non? Un desbarrosque, que eu cando compro, mira o cuerpo extraño, porque non me mandaron sacar nada para sacarme a radiografía. E saleulle o cristal na radiografía. Este médico non lle vai pasar eso. Este non, que este é moi boa, sí, xa veredes. Este é perfecto. Manda que pase, que é que non espere que eu vou mexer. Eu vou mexer.